Ola, boa tarde. A parroquia viguesa de Beade síntese abandonada. Os veciños denuncian o deterioramento do cableado eléctrico nalgúnas zonas da parroquia debido, segundo din, a falta de poda das árbores. En varias vivendas teñen cortes frecuentes na suministración e estragos nos seus electrodomésticos. As ramas dos árboles chocaban uns cos outros, entonces creaban ese problema, que entraba voltaje polo neutro e co correspondiente desperfectos nos electrodomésticos. En Negreira, un incendio nunha cerería mobilizou os equipos de extinción con gran urxencia. Non só para sufocar as lapas desa nave, senón para evitar que saltasen as construcións veciñas de Metrio. Sí, esta foi unha madrugada moi dura para os equipos de bombeiros que dende as 4:30 da mañá levan sin parar vaceirando camións de agua cisternas para intentar controlar este lume. Un lume que xa está agora mesmo apagado, pero continúan traballando para refriar toda esta fábrica que quedou completamente destrozada. É unha das feiras máis importantes do país, das máis coñecidas, un clásico. A Festa do Queixo de Arzúa celébrase esta fin de semana. Andrea. Sí, efectivamente, a denominación de orixe Arzúa Ulloa é a verdadeira protagonista este fin de semana. Como vedes, este recinto feiral está cheo de xente que está degustando todo tipo de queixos nos expositores. Ademais, a programación tamén se completa con moitos concertos de balde. A Policía Nacional advertiu do alto grao de radicalización do presunto xihadista detido pasado martes en Ribadumia. Segundo explicou nun comunicado, quería unirse ao Daesh para combater nas súas filas. O xuíz da Audiencia Nacional, Santiago Pedraz, decretou prisión provisional sen fianza pro arrestado, ao que se lle atribúen os delitos de enaltecemento do terrorismo, autocapacitación e adoutrinamento activo a terceiros. De acordo coa información da policía, o investigado enviou material da organización terrorista a un gran número de usuarios, exteriorizando a súa adhesión ao Estado Islámico. Ademais, manifestou a terceiras persoas o seu desexo de desprazarse á zona de dominio do Daesh para unirse ás súas filas e capacitarse no uso e manexo de armas para combater. Tras o rexistro domiciliario e a incautación de diversos dispositivos informáticos, o detido foi posto a dispor xudicial, decretándose o seu ingreso en prisión, como dicíamos antes, en fianza. Recentemente, o atrincheiramento en Gondomar dunha persoa armada resolvíase con horas de paciencia, sen uso da forza e cun abrazo entre o home e o negociador da Garda Civil. Hoxe quixemos coñecer esa figura, as claves dun traballo en que unha simple conversa pode evitar métodos máis violentos. Nesta casa de Gondomar tivo a súa última intervención fronte a un home atrincheirado cunha arma despois de disparar a unha veciña e sen nada que perder. Foron precisas 4 horas de conversa. Esa persona me manifestó varias veces que nadie le escuchaba, que solo quería ser escuchada, que tenía problemas con las autoridades, con los vecinos y que nadie se había parado a preguntarle pues que qué le pasaba. As claves son pura filosofía de vida, válidas tamén para unha conversa cun amigo. Tener paciencia, tiene que tener empatía, tiene que saber escuchar, tiene que no juzgar. También es muy importante que el negociador no mienta y ahí aclarar un clima de confianza para poder luego abordar el tema, pues en este caso de que se entregase y entregase el arma. Empatía, confianza e ganchos. Ganchos que son para intentar mantener conversaciones, hacerte un poco de información, quiénes son sus padres, cómo se llama, en qué trabaja, qué es lo que le pasa. En Gondomar pues le gustaban mucho las plantas, entonces bueno, yo hubo un momento que le pude hablar de jardinería, eso hace que se relaje la persona, se crea un clima de confianza. Acabaron fundidos nun abrazo e a soidade dese home tocoulle o corazón. Un momento muy emotivo porque era una persona que solo necesitaba ser escuchada. Es cierto que tiene problemas mentales, pero al final, a lo largo de 3 horas y media, me pude hacer una idea un poco de su situación y es una persona pues, con pocos recursos, una persona que no tiene apoyo de ningún tipo, que solo tiene problemas. O negociador actúa en situacións duras a nivel laboral, pero tamén persoal. En Baiona, a poucos metros e segundos dun suicidio, pasou medo. Tuve miedo de presenciar, claro, yo llegué allí, la persona ya no quería hablar con nadie,
que salto, conmigo tampoco quería hablar, lo vi muy cerca del borde, le vi sudando con muchos nervios y trabajar sabiendo que en cualquier momento pues se te va a quedar un recuerdo, una persona salta al vacío y se queda ahí en la carretera. Esa voz calmada, a personalidade tranquila axudan no éxito. As 4 actuacións que fixo en Galicia resolveronse polas boas, sen uso da forza, cun suspiro de alivio e co abrazo de quen se regala unha segunda oportunidade. Está controlado o incendio dunha acerería de Negreira que facía perigar as construcións lindeiras. O lume iniciábase de madrugada e ten máis detalles de Metro Morenza. Sí, dicíamoslo en titulares, dende as 4:30 máis ou menos empezaron a traballar os efectivos de bombeiros e aínda continúan. Sí, é verdade que o lume propiamente xa está extinguido, pero aínda continúan traballo por diante. Estamos precisamente agora con Alberto Villanueva, que é o xefe de intervención do Consorcio de Bombeiros de Coruña. Moi bons días, cabo. Hola, bons días. Contanos un poquinho primeiro como está a situación agora mesmo. Ahora mismo está absolutamente controlada, non hai ninguna lapa, nem nada, simplemente eso, temperatura residual e de momento está todo absolutamente controlado. Ás 4:30 máis ou menos, como foi un pouco esa intervención? Porque me dicían que si o lume se vía dende moita distancia. Sí, efectivamente, debido precisamente á carga térmica que tiña a instalación, que é unha acerería, sí que é verdade que dende moi lonxe se veían as lapas e iluminaba, claro, de noite, vese moito todo moito máis exagerado. Agora mesmo en que consisten os traballos, vemos que podestes por fin tomar un pequeno respiro, porque sorprende que dende as 4:30 da mañá estedes baileirando a auga sen parar. Efectivamente. Bueno, fixemos unha hora de auga desde as 4:30 da mañá, suministrando con 2 vehículos nodriza e con 2 primeiras, pois atacando o lume constantemente para asfixiar a instalación e evitar que se fora a instalacións anexas onde teñen moito máis material almacenado. Evitar que se repitiese o fenómeno inicial, vamos. E agora cal vai ser o proceso así? Nada, ahora simplemente enfriar, atacar todo, acabar todo con espuma e nada, vixiar que non reinicie. Vades continuar entón ao longo da xornada, pola noite, de madrugada? Sí, efectivamente. Ahora temos un pequeno descanso e tal, pero, bueno, continuaremos depois a última hora do día e probablemente de madrugada haberá que vir a facer medicións de temperatura para evitar que reinicie e que volvamos ao escenario inicial. Non houve ningún momento perigo para o vecindario, falado polo tema do fume, que é intenso que se vía. Bueno, nada, eso absolutamente nada, descartado, nada, sin ningún tipo de problema por incendio. Bueno, moi espectacular, polas columnas de fume e tal, pero non sin ningún problema, nada. As causas, de momento? De momento descoñecidas, non sabemos de momento que tendrá que vir a Policía Judicial a facer unha investigación, no mellor dos casos, pero bueno, de momento, home, nos apostamos probablemente en algún vehículo que estivera no interior da instalación, porque parece ser que os donos comentan que cortan o suministro eléctrico, entonces non ten sentido que, bueno, non sabemos. Ningún dano personal? Nada, non houve que lamentar ningún dano personal, nin similar, nada. Perfecto, pois cabo Alberto Villanueva, moitas gracias por atendernos. Vale, moitas gracias a vos, moi amables. Estaban vostedes, ese é o traballo que agora mesmo un pequeno receso para recuperar forzas e continuar traballando ao longo das próximas horas, completamente extinguido, e esta nave, esta ceirería onde se fabrican candeas, completamente arrasada por ese lume que se iniciaba ás 4:30 da madrugada. Grazas, Demetrio. O novo paseo da praia de Samil, remodelado o ano pasado, quedou cuberto de area tras os temporais do inverno. Asociacións veciñais ecoloxistas e tamén camiñantes pídenlles ás administracións competentes que deixen a natureza rexenerar as dunas. Os temporais deste inverno encheron de area o paseo de Samil, remodelado o último verán. Hoy hay más arena que otros días, no sé por qué, pero me he dado cuenta de ello. Y sí, se pasa un poquito incómodo, sí, de verdad, ¿eh? Es muy complicado. Y, por ejemplo, a unas edades aún más, porque tienes problemas de un lado, problemas del otro. 7 asociacións veciñais e ecoloxistas consideran que se iniciou un proceso de rexeneración natural do sistema de dunas e pídenlle ao Concello, á Xunta e ao Ministerio de Transición Ecolóxica que non se interveña máis. Moitos camiñantes están de acordo. O mar busca o seu sitio. E cando dicían que retranqueaban 20 metros, que creo que foi 20 ou 25, non son ningún experto, pero vamos, xa 20 metros aquí é pouco. Que como está recién feito, pois xulgamos un pouco se debía quedar un pouco alto, pero ao final quen se impón sempre é a naturaleza. A mesma plantación que había antes retía máis aérea, porque agora non hai plantación ninguna. Agora está todo sin plantar. De que a natureza siga o seu camiño. Deixar de tirar cartos nisto e que si ven area, veña, que cubra todo e pasamos pola area que tampouco pasa nada.
Non moi lonxe dali, en varias vivendas da parroquia viguesa de Beade teñen problemas co cableado eléctrico. As árbores en podar están deteriorando os cables, o que está provocando problemas coa suministración e tamén estragos nos seus electrodomésticos. A Asociación Veciñal de Beade, en Vigo, denuncia o deterioramento do cableado eléctrico nalgúnas zonas da parroquia, debido, segundo din, á falta de poda das árbores. O cableado, como vos podedes fixar, está todo polo medio. Entón, hai que ter un mantenimento, dejar que os cables pasen. Eso todo cortou o veciño ese de aí, porque a hora de lle salta para a finca, lle cae, queda sin internet, despois aquí xa o internet vai, temos fibra e vai perdonando moi mal. En varias vivendas teñen cortes frecuentes na suministración e mesmo sufriron estragos nos seus electrodomésticos. Porque ao vir o vento, as ramas, pois, parte o cable, as ramas dos árboles chocaban uns cos outros, entonces, creaban ese problema, que entraba voltaje polo neutro e co correspondiente, pois, desperfectos nos electrodomésticos. O problema é gordo. Non sei que sentido ten, este árbol podíase podar máis baixo ou máis arreglar un pouco, se o queren ter, que eu non teño nada contra os árboles, que me encanta. Tamén reclaman que se amañen os estragos que as raíces das árbores están provocando nas beirarrúas. As súas raíces, pois, levantan as baldosas. E se algunha veciña de aí vais, pois, tropezar, porque, claro, non miran e tal. Pero, claro, a Deputación é da Deputación, pero o árbol é do Ayuntamiento, entón, bueno. A Asociación Veciñal de Beade tamén lle reclama ao Concello de Vigo que se asfalten as fochancas provocadas polos temporais deste inverno. 2:07 xa, botamos agora unha ollada a como se presenta o día en diversos puntos de Galicia a través das nosas cámaras. Empezamos en Baiona, un dos puntos de atención esta fin de semana, xa que celebran a Festa da Arribada, unha das súas celebracións máis importantes. Teñen un día con algunhas nubes, pero en xeral moi agradable para esta celebración, temperaturas un pouco frescas, iso sí, 12 graus. E así se ve Lugo dende a cámara ubicada nun monte próximo á cidade. Hoxe non superan os 12 graus. Fresco tamén en Santiago, agora aí está, pero cun día que invita a gozar dun paseo ou do terraceo na Praza da Quintana. E rematamos na Coruña. Mañá cambiamos, por certo, este programa pola retransmisión do partido que enfronta a Real Sociedade co Deportivo. Estamos vendo agora mesmo o estadio de Riazor, pero o partido a se xogar en San Sebastián. 14 graus na Coruña agora mesmo. A exaltación dun produto que tanto gusta como o queixo en Arzúa converteuse na festa máis importante de toda a comarca. No resto de Galicia dámoslle esa razón a esta fin de semana. O queixo de Arzúa é o mellor e non hai discusión. Andrea. Pois efectivamente mostra diso, como xa vedes, este recinto feiral que está cheo de xente que está agora degustando todo tipo de queixos. E para coñecer un pouquiño mellor a programación estamos con Daniel, que é concelleiro de Xuventude, tamén participa na organización. Daniel, por que ten que vir a xente aquí a Arzúa? Nada, convidar a todo o mundo a 51 edición da Festa do Queixo, non? A parte da gran mostra de queixos que cada ano batemos récord no recinto feiral, cada ano temos máis queixarías, non só o queixo, tamén desfrutar da música, tamén desfrutar para as familias, hai programación infantil durante todo o fin de semana, tamén postos de artesanía, food trucks e demais, quero dicir, a festa está medrando, o queixo, pero tamén o que acompaña a festa. Cantos expositores hai? E de que sitios? Porque vemos moitísima variedade. Mira, creo que a queixerías como tal hai 84, pois hai de Galiza, despois do resto do Estado e algunha tamén creo que de Francia ou Italia, pero principalmente do resto do Estado. Pero bueno, xa che digo, temos que mirar para onde medrar porque quedaron, é o segundo ano que quedan queixerías fora. O sea, eso é unha pena, pero ao mesmo tempo é unha boa nova, é de todo un éxito. E, ademais de queixo, temos tamén moitos concertos de balde todo este fin de semana, non? Hoxe, por exemplo, temos a Dorian pola noite, que máis? Sí, mira, digoche así brevemente, esta noite comezamos ás 8:30 co gañador do Queixo Maquetón, que é a 9ª edición xa, que é un concurso de artistas emerxentes. Continuamos con Dulzaro, Dorian, daqui da Ría, e por último Culnenas. E o domingo, para rematar, temos a Sesión Bermud, que presenta o seu novo disco MJ Pérez, veciño de Arzúa,
pola tarde e Alma e o peche Bodiño. Ademais, bueno, toda a animación de rúa, Festival Peque Queixo para os máis cativos e cativas, vamos, unha oferta moi grande e ampla. Para familias e tamén para a xente moza, non? Que vemos hoxe aquí que hai moitísima tamén. Sí, cada vez é certo, é algo pendente, non? Porque a xente maior xa sabe cando é a festa do queixo, xa sabe que é o primeiro fin de semana de marzo, pero os últimos anos estamos conseguindo que a xente nova pois tamén se anime, non só aos concertos, pero tamén veña a desfrutar do produto. Moi ben, pois moitísimas grazas, Daniel, pola entrevista, así que lembrade, esta fin de semana temos moita gastronomía e tamén moitos concertos de balde nesta nova edición da Festa do Queixo aquí en Arzúa. Esperemos ser un bo día. Teremos varios produtos, temos queixo semicurado, son os dous de vaca, despois temos tamén un máis curado, con un sabor un pouquiño máis intenso, e a verdad que están tendo moi boa acollida calquera dos dous. Si moita xente ven preguntando pola Arzúa Ulloa, inda que, bueno, hai moita variedade e non solamente de Galicia, o sea que un pouco a probar outros produtos. Primeira vez que vimos desde Pontareas, está moi ben, a verdad que está moi ben, hai demasiados quesos e non se poden probar todos. Hombre, sí, pero eso se ven, además o día favorece, entonces sempre se compra algo. É un mes de que comecen os actos da Pascua, hoxe coñeceremos o cartel da Semana Santa de Viveiro, Noelia. Sí, e tamén se revelarán os actos do programa Adral, o programa cultural que se desenvolve paralelamente ás procesións e que este ano contará como un dos actos centrais co concerto do gaiteiro Carlos Núñez o día 7 de marzo. O cartel deste ano é obra de Mari San Isidro, gran colaboradora da Xunta de Confrarías Viveirense. A Semana Santa de Viveiro é unha das máis antigas que se celebran en Galicia. Algunhas das súas procesións e confrarías datan do século XIII e XIV. Nela volcase toda a vida participar. É unha tradición que se pasa de pais a fillos entre a veciñanza. Hai unha gran devoción, máis de 3.000 cofrades participan na súa celebración e por iso é unha das máis populares de Galicia. Durante estes días saen á rúa en procesión 15 desfiles. Desde o 2013 conta coa declaración de interese turístico internacional. Grazas, Noelia. Empezamos a falar da Semana Santa, pero é que aínda hoxe remata o Entroido en Ourense. O desfile de Cortegada e tamén a Fuliada de Armariz. O Entroido en Ourense é unha festa sen fin, Alberto. Sí, efectivamente, salvo que algún espontáneo decida seguir coa festa, pódeme creer, hoxe remata o Entroido na provincia de Ourense. Haberá desfile pola tarde en Cortegada cos zamarucos, que son os máis preguiceiros, e participarán dúcias de comparsas. En Armariz, no concello de Nogueira de Ramuín, pola tarde, celébrase a quinta Irmandade de Entroidos Foliada de San Cristóbal de Armariz. Participan os felos e madamas de Esgos, o folión da Mourela para cá de Manzaneda, as pantallas de Xinzo, Peliqueiros e os felos de Maceda. O Entroido en Ourense comezou de maneira oficial co petardazo en Xinzo de Limia hai mes e medio. Remata hoxe a festa que máis sinten, viven e disfrutan os ourensáns. Para aqueles que non gustan moito do Entroido, que non canten vitoria hoxe, porque varias vilas xa están preparando edicións de verán. Grazas, Alberto. Pois seguimos con máis cosas aquí no Galicia Noticias. Fíxese, son animais mariños moi delicados. Xeran ecosistemas interesantes para a pesca. Falamos dos corais, que dende hai cousa dun ano teñen un equipo rehabilitador en Ribeira. Trátase do Hospital de Corais da Asociación Amicos. O que nós chamamos como coral pertencen á especie de cinidarios, que son un animal que son dos máis antigos do planeta Terra. Forman estructuras que fan zonas de reserva e ao mesmo tempo zonas de posta de especies como os chopos, como tamén os marrajos e algún dos outros tiburóns. Son animais tan importantes como fráxiles. Para recuperalos, a Asociación Amicos instalou en Ribeira un hospital de corais. Estes corais recollen os mariñeiros e den a atrapar estes corais das redes e nós damos unha segunda vida. Para que haxa máis peixes. Captúranos accidentalmente nas redes e de nada serviría devolvelos directamente ao mar. Para alimentarse, teñen que caer de pé.
Aquí recollen e preparan pedras que lle sirvan de soporte. En cada unha das ramificacións do coral viven moitos pólipos os animais que o forman, así que os dividen para multiplicalos. Traballan sobre todo con dúas especies. Leptogornia lusitánica, que é a morada, é así rosácea, a Unicera verrucosa, que é a blanca, e vimos como unha vez a Leptogornia viminalis, que é unha amarela. Mantéñense nos depósitos con auga do mar ata que chega o momento de devolvelos. Hoxe cargan os corais con destino ao Parque Nacional das Illas Atlánticas. Colaboran coa confraría de Aguiño para facelo. Teñen marcadas as soltas que fan para ir repoboando por zonas. La verdad que la tasa es bastante alta de crecimiento y vuelve a crear un individuo completamente formado a partir de el trozo de un anterior. Botaron cousa de 1000 neste primeiro ano de andaina. Fan mergullos periódicos para controlalos e calculan que o 95% sobreviviron. É devolverlle ao mar o que nos aporta a nós tamén. Nos aporta nos peixes e pesca, e nós, bueno, temos que compensar con algo. Neste caso, compensámoslo axudándolle á inclusión social e tamén devolvéndolle ao medio, bueno, na medida do posible. E aí quedou tamén o noso grande área. O Coral do Galicia Noticias. Propoñemos un plan de naturaleza e lecer. Poden visitar ata abril calquera das illas do Parque Nacional das Illas Atlánticas, precisamente. Xa poden reservar algunha das 100 prazas para participar en rutas guiadas que dan a coñecer os principais valores do parque nunha época na que moitos dos procesos naturais estánse poñendo en marcha mar. Si as visitas son de balde, somente teñen que se registrar 4 días antes para completar esas 100 prazas que se ofrecen dende o Parque Nacional as Illas Cíes, as Ons e tamén a Cortegada. As rutas realízanse en grupos reducidos para ofrecer unha experiencia de calidade totalmente participativa que o que se busca son pois do máis diverso de carácter histórico e botánico en Cortegada, lugares insólitos ou pouco coñecidos nas Ons e nas Cíes sobre a historia do arquipélago, pero poden consultar datas e actividades no Centro de Visitantes do Parque e tamén na web. A iniciativa busca promover as illas fora de temporada e darlle ao público a oportunidade de acceder aos arquipélagos de xeito ordenado e sostible e da man de guías profesionais. Sen dúbida unha experiencia única nunha das paraxes máis emblemáticas de Galicia. Grazas, Mar. Pois na Coruña, cita para os amantes das antigüidades, chega á cidade a Feira do Coleccionismo Vintage, que ofrece pezas únicas seleccionadas pola Asociación Cultural Ferrol Vello, que organiza esta actividade, Mariola. Si despois de percorrer outras cidades galegas e tamén de Castela e León, chega a Coruña esta feira de antigüidades e coleccionismo. Máis de 50 expositores de España e Portugal presentan as súas pequenas xoias nesta feira. Valiosas porcelanas, libros históricos, reloxos, maletas antigas, máquinas de escribir, selos e obxectos decorativos de gran valor. Os afeccionados a todo este mundo do coleccionismo vintage poderán acudir ao Centro Comercial do Rosais, onde está aberta a mostra durante toda esta fin de semana. A entrada para o público é de balde. Grazas, Mariola. Antes de rematar o programa, botamos un ollo a algunhas das propostas nos escenarios galegos para esta fin de semana. Esta é a nosa axenda musical. Empezamos a viaxe musical da fin de semana na Coruña. Café Quijano presenta Miami 1990, esta noite no Pazo da Ópera. Despois dos boleros, o trío viaxa coa súa música a finais dos anos 80, con estética Vice City. A Pontevedra, o violinista Ara Malikian trae o seu espectáculo titulado Intruso. Nesta ocasión, Malikian alónxase da súa propia tradición e visita co violín outras músicas e culturas. Será hoxe ás 9 da noite no auditorio da Fundación. Taburete, o grupo de Willy Bárcenas e Antón Carreño, presenta en Vigo o seu último disco, El perro que fuma. Temas novos e temas clásicos do repertorio soarán esta noite no Auditorio Mar de Vigo, a partir das 9. E rematamos novamente no norte. Ferrol recibe hoxe a Quique González, que volve aos escenarios co seu disco 1973. Será ás 8:30 no Auditorio de Ferrol.
Marchamos, chega a información do tempo e tamén o telexornal. E lembren que mañá cedemos o noso tempo ao fútbol, xa que o Depor xoga polo ascenso contra o Real Sociedade e poderán velo en directo aquí na Televisión de Galicia. Rematamos con fillas de Casandra que presentan o videoclip do seu tema Insolación. Adeus.